Dende fai séculos, homes e mulleres saen ao mar en Galicia para mariscar. Unha actividade que nos pode parecer do máis cotiá, pero o Concello de Outes quixo poñela en valor e organiza a experiencia turística Vivir o Marisqueo. Unha experiencia turística, un produto turístico que queremos que sexa innovador e que sirva para atraer xente e visitantes ao noso concello e a nosa comarca, a nosa ría. Comezará o vindeiro luns 23 de setembro e alongarase ata o Nadal. Trátase dunha ruta que consta de 3 partes, nas que se poderá vivir a experiencia do marisqueo de primeira man para logo disfrutar dunha degustación nun dos restaurantes colaboradores. E o que queremos é que os nosos visitantes disfruten e gocen dunha experiencia gastronómica nos restaurantes da zona do Freixo, pero non só do Freixo, senón tamén de outros restaurantes de Outes que se sumaron a esta iniciativa e que prepararon un menú específico, distintos menús, non? En cada un deles, en cada un dos locais, ofertan un menú diferente para disfrutar, en definitiva, pois deste produto, sen dúbida, un sabor e unha calidade moi importantes. As reservas poderánse facer a través da web ou no Facebook do Concello de Outes, polo que dende o Executivo animan os turistas e tamén os veciños a participar nesta actividade artesanal e propia das nosas rías.